E tamén no sector da alimentación preocupa o futuro das peixerías. Na última década pecharon unhas 5.000 aquí en Galicia, en parte pola falta de remuda xeracional e en parte tamén polas trabas burocráticas que afrontan. Por iso se pide máis apoio para continuar cos negocios tradicionais que xeran moitos postos de traballo. Cada vez que se xubila unha peixeira, o negocio xa non volve levantar a reixa. Na última década pecharon 5.000. Tes moito esforzo detrás, porque non é só vender aquí, hai que ir a Porto, hai que madrugar ás 3 da mañá. Non hai relevo, a pesar de que son negocios rendibles que xeran postos de traballo. E isto non o poñen un pouco doado para que eles accedan, para que alquilen os puestos. Tampouco axuda a actual escaseza de peixe e a suba de prezos. Cada día moito máis duro, porque claro, tes que cumplir ca xente, cos teus clientes, o que queren, o que non queren. Clientes fieis que creen que cun pouco de axuda si hai futuro para estes negocios. Somos partidarios de la venta online porque nosotros que vivimos lejos sí que hacemos pedidos a Galicia. Para los productos nuestros de nuestra tierra, pues que salgamos adelante todos. Eu sei de xente que se botou para atrás polo tema da burocracia. Reducir a burocracia, formación, a baixada do IBE son algunhas das medidas do plan de choque que o Partido Popular levará ao Senado para aliviar a situación destes negocios. O comercio tradicional non podemos perder, é o que fixa a población, é o que fai que a xente tamén veña ao centro das ciudades. En Galicia funciona o bono peixe, co que se incentiva o consumo de peixe marisco e do que xa se beneficiaron 150.000 persoas.